Na liña de eficiencia tamén avanzamos a posta en marcha do novo plan de xestión de residuos hospitalarios, do novo plan de xestión de residuos sanitarios, que se estenderá con carácter xeral a todos os hospitais públicos. É un sistema máis avanzado tecnolóxicamente É un sistema máis respetuoso coa saúde pública, un sistema máis respetuoso co medio ambiente e que ademais produce un aforro na legislatura de 7 millóns de euros tan só no capítulo de xestión de residuos hospitalarios.